Pero tranquila que sabe que temos en gastos con el sonido. Non fomos ao barato. Han cantado bingo, gracias. El bote o la lata. No, estaba falando para que me viran desde arriba que estaba movendo a boca y vía que estaba vivo, por lo menos. Bien, ¿hay alguien despierto? Estupendo. Un momento. Quieto, por favor. ¿Vos? Mete el 4 en el 3. Eso solo pajando. Bueno, pues... Tranqui, ahora sí, ahora entro 4 no 3, ¿no? Gracias, gracias. Proba un momento a guitarra para ver si hay feeling y tal. Non te preocupes, aquí todos... Eu non creo no concepto de que haya público e artistas, creo que todos estamos no mismo cotarro, entonces entendedes de que vai este negocio. Vamos a remancar, porque eu non fago simulacro. Qué bonito es el amor. Bien. Ok, entonces xa que estamos todos a justo, quentiños, máis ou menos. Este primer tema que vou interpretar, ante todo, bueno, para mí é un honor participar neste proxecto de axuda. Dixe a miña abuela que axuda aos demais, axudas a si mismo, e que non vale para servir, non sirve para nada. Entonces, un clásico. Gracias. ¡Wow! Ahí estás tú y yo lo sabíamos. Okay. Bien, o primer tema que vou interpretar dunha forma brutal e contundente, como non pode ser menos. Sabedes que mi reino non é desta tierra, por iso teño que darlo todo, porque calquer cousa que fajas ten seu eco na eternidade. Entonces este tema fala da sétima onda de blues, a sétima onda, a sétima ola, pois que non teñades máis estudios que os obligatorios. A sétima onda, este tema ven inspirado por a novena onda da playa da Lanzada, que te quedas preñadas e te metes na novena onda. Eu digo que habrá que pasar algo máis, pero en principio axuda. Bien. Entonces, a movida que... E despois fala do blues, a sétima onda de blues. Por que o blues? Porque o blues é a música máis libre do mundo. Mira, a música máis libre do mundo naceu dos esclavos, que é o blues, o jazz, todo eso. E curiosamente, para que vexades que non hai casualidades, a música máis esclava do mundo naceu dos homes libres, que é a música clásica. Porque eu tiña unha amiga que tocaba o cello e, claro, eles tamén teñen gustos por partituras e hai directores que non entenden a partitura como entende un músico e aparte están baixo a doctrina do tipo e bum, ba, tal. O sea, fíjate que soia. E este tema fala dun tío que conseguiu, unha, tomar consciencia de que era esclavo, que iso é o que temos que ser todos, sobre todo, bueno, os que teñen hipoteca o teñen claro, pero os outros darte claro, senón os que os pillaron, os que nos pillaron, se nos pillaron, bueno. Entonces isto é que eles, date conta que estaban nun campo de algodón dándolo todo durante 36 horas diarias. Entonces, cando tiñan esa cuarta de terreno para expresarse e de que fora unha caixa cunha tansa, facían, comunicaban con éxtasis, enamoraban ca musa do clima total. E este tema fala disso e procedo a interpretarlo ao máximo nivel que me permite a miña salud nestas alturas. Ao máximo nivel.